Hai un momento fixemos aquí un despregue dunha bandeira xigante de Galiza, precisamente no Monumento ao Emigrante, porque nestes momentos vemos como a nosa mocidade non pode vivir do seu traballo na súa terra. A nosa mocidade necesita emigrar outra vez e, polo tanto, nos pareceu que era o sitio máis acaído onde colocar esa bandeira, precisamente porque é unha das nosas maiores reivindicacións. Un ano máis, o BNG fai un chamamento á cidadanía do Barbanza para sumarse aos actos de celebración do Día da Patria Galega, que se desenvolverán en Santiago o 25 de xullo. O BNG convoca unha manifestación baixo o lema Galiza, a nación que compartimos. Realmente queremos que todos os galegos e galegas compartamos este día de celebración, este día de reivindicación, sobre todo, en que consideramos que cada vez é máis necesario. Consideramos que Galiza ten que ser dona do seu e, polo tanto, hoxe máis que nunca é necesaria a asistencia a esta manifestación, buscando un cambio de rumbo, outro rumbo que necesitamos para este país. Para facilitar o desprazamento dos veciños, habilitarase un autobús que sairá ás 10 da mañá dende Ribeira con paradas na Pobra, Boiro e Rianxo.